A Rússia, uma nação que desafia a compreensão em sua magnitude e complexidade, é a maior massa terrestre do planeta. Das portas da Europa ás costas do Oceano Pacífico, ela abrange 11 fusos horários e dois continentes, Europa e Ásia. Essa imensidão geográfica não é apenas um fato, mas o pano de fundo de uma história tão vasta quanto tumultuada. A Rússia foi o berço de um império centenário de czares, palco de uma revolução bolchevique que redefiniu o século XX e lançou as bases para uma nova ideologia, a pedra angular de uma superpotência soviética que competía globalmente e, em sua forma moderna, uma federação que buscaba sua identidade e lugar na arena global en meio a constantes desafíos internos e externos. A cultura rusa é inconfundivelmente profunda, intensa e frecuentemente tingida de uma melancolía que se manifesta em uma alma artística prolífica, responsável por algúns dos escritores, compositores e dançarinos mais influentes da história da humanidade, cujas obras continuam a ressoar hoje. Curta, inscreva-se e compartilhe. Vamos começar! A geografia russa é, em si, uma coleção de superlativos, com mais de 17 milhões de quilómetros quadrados. A Rússia cobre mais de um oitavo da superfície terrestre habitada do planeta, uma área que ultrapassa até mesmo o tamanho de um planeta anão como Plutão. A maioria da população da Rússia, aproximadamente 77%, reside na parte europeia do país, a oeste dos Montes Urais. Esta região é o epicentro da vida política, econômica e cultural, lar das maiores e mais desenvolvidas cidades. Moscou, a capital, é uma metrópole vibrante e cosmopolita, o centro nervoso do país, famosa por sua majestosa Praça Vermelha e pelo Kremlin. São Petersburgo, conhecida como a Veneza do Norte por seus inúmeros canais e impressionante arquitetura barroca e neoclássica, é o centro cultural por excelencia, lar de museus de renome mundial, como o Hermitage. Os Montes Urais, uma antiga cadeia de montanhas, servem como uma fronteira natural que divide geograficamente a Europa da Ásia e marcam o início de uma das regiões mais vastas e selvagens do mundo. A leste dos Urais fica a Sibéria, uma terra de recursos naturais quase ilimitados, incluindo vastas reservas de petróleo, gas natural, minerais e madeira. É também um santuário de maravilhas naturais, incluindo a taiga siberiana, a maior floresta boreal do mundo, que cobre milhões de quilómetros quadrados e é crucial para a biodiversidade global. O lago Baikal, o lago mais profundo e antigo do mundo, também fica lá. Ele contém aproximadamente 20% de toda a água doce não congelada do planeta e ostenta uma biodiversidade única e endêmica. O extremo oriente ruso é uma região de contrastes geológicos, marcada por atividades vulcánicas e sísmicas. Inclui a península de Kamchatka, famosa por seus vulcões ativos e géiseres impressionantes, um paraíso para os amantes da natureza e da aventura. Ao sul, entre o Mar Negro e o Mar Cáspio, erguem-se as imponentes montanhas do Cáucaso, uma região montanhosa de grande beleza e diversidade cultural, lar do Monte Elbrus, o pico mais alto da Europa, uma meta desafiadora para montañistas do mundo todo. Para mergulhar na essência da cultura russa, é essencial entender o conceito de na superfície, alma. Este termo encapsula uma profundidade emocional distinta, unha amálgama de melancolía existencial, uma resiliência quase estoica diante da adversidade, um calor inesperado e uma busca incansável por significado na vida e no universo. Dusha é a força motriz por trás da criatividade e resiliência do povo russo ao longo de sua história, moldando sua arte e sua maneira de ver o mundo. A Rússia abençoou o mundo com gigantes literários cujas obras exploraram as complexidades da condição humana com uma percepção incomparável. Nomes como Leo Tolstói, autor de épicos monumentais como Guerra e Paz e análises psicológicas profundas, como Ana Karenina e Fyodor Dostoievski, mestre da introspecção e do drama psicológico em obras como Crime e Castigo e Os Irmãos Karamazov, son pilares da literatura universal. Além disso, a poesía rusa, com figuras como Pushkin e Lermontov, deixou um legado de beleza lírica e profundidade filosófica. Ao mesmo tempo, a Rússia é o berço indiscutível do balé clássico, uma forma de arte que atingiu sua mais alta expressão e perfeição neste país. Companhias como o Balé Bolshoi em Moscou e o Balé Mariinsky em São Petersburgo são sinónimos de excelencia e produziron algúns dos dançarinos e coreógrafos máis célebres da historia, compositores da estatura de Piotr Ilyich Tchaikovsky, cujas obras-primas como O Lago dos Cisnes, O Quebra-Nozes e Bela Adormecida são fundamentais para o repertório do balé, Sergei Rachmaninoff com suas sinfonias emocionantes e concertos para piano, e Dmitri Shostakovich com suas composições poderosas e muitas vezes politicamente carregadas, criaron a trilha sonora definitiva da alma rusa. A imagem máis icónica e recoñecível da Rusia são, sem dúvida, as cúpulas bulbosas e coloridas de súas igrexas ortodoxas, que se erguem majestosamente da paisaxe urbana e rural. A Catedral de São Basílio, na Praça Vermelha de Moscou, com sua arquitetura fantástica e cores vibrantes, é o símbolo máis icónico do país. A fé ortodoxa rusa, com seus ritos antigos e profundo simbolismo, passou por um renascimento enorme e poderoso desde a queda da União Soviética, tornando-se novamente um pilar fundamental da identidade nacional, influenciando a moral, a ética e os costumes do povo ruso. A vida social rusa, muitas vezes percebida como formal e reservada no primeiro encontro, rapidamente se transforma, revelando um calor profundo e sincero quando o gelo é quebrado. Os russos são anfitriões lendários da generosidade. A hospitalidade gira em torno de comida e bebida, e espera-se que os hóspedes experimentem ansiosamente cada prato e bebida oferecidos, geralmente com brindes longos e sinceros. O cabana é uma instituição profundamente enraizada na cultura russa. Mais do que uma casa de campo, é um retiro rural onde uma parte significativa da população urbana se refugia nos fins de semana e durante as férias de verão. Lá, eles cultivam seus próprios vegetais e frutas, aproveitam a natureza e, o mais importante, fortalecem os laços familiares e de amizade longe da agitação da cidade. Curta, inscreva-se e compartilhe. O banha é a tradicional sauna russa, um ritual social e de saúde que vai além de um simples banho. Envolve sentar-se em uma sala de vapor extremamente quente, muitas vezes borrifando água em pedras quentes para gerar mais vapor e batendo suavemente em si mesmo com um vassoura, um punhado de galhos de bétula ou carvalho, para estimular a circulação e limpar a pele. Esse processo é seguido por uma imersão revigorante em água gelada ou neve, que acredita-se ter benefícios físicos e espirituais. A vida cotidiana russa é repleta de inúmeras superstições e costumes populares. Por exemplo, existe a crença de que assobiar dentro de casa traz azar financeiro, ou que dar um número par de flores é uma ofensa, já que números pares são asociados a funerais, enquanto números ímpares são para ocasiões alegres. Outras tradições incluem sentar-se em silêncio por um momento antes de uma longa jornada para garantir um retorno seguro. A culinária russa é reconfortante, robusta e projetada para suportar invernos longos e frios, usando ingredientes sazonais e técnicas de preservação. Borscht, a icónica sopa de beterraba vermelha escura, é um prato nacional servido quente com nata, creme de leite e muitas vezes pedazos de carne e vegetais. Pelmeni são deliciosos bolinhos siberiano, recheado com carne moída temperada, geralmente uma mistura de carne de porco e carne bovina, e também servido com nata ou manteiga derretida. Blini, crepes pequenos, finos e fofos, são um elemento central da Maslenitsa, a semana da manteiga, que antecede a quaresma, e são apreciados com uma variedade de acompanhamentos, desde caviar vermelho ou preto até geleia, mel ou smetana. A vodka é indiscutivelmente a bebida nacional, tradicionalmente consumida fría e pura, muitas vezes acompañada de lanches, aperitivos variados como picles de pepino, pão preto ou peixe defumado, para equilibrar seu sabor poderoso. A Rússia oferece destinos turísticos que combinam historia antiga, arquitetura impresionante e natureza selvagem e majestosa. Moscou é o corazón vibrante e moderno do país, com a icónica Praça Vermelha, o majestoso Kremlin, antiga fortaleza e agora sede do governo, a fantástica e colorida Catedral de São Basílio e o Palácio Subterrâneo do metrô de Moscou, famoso por suas estações decoradas com mármore, mosaicos e esculturas. São Petersburgo é a deslumbrante capital imperial, uma cidade planejada que rivaliza com as grandes capitais europeias. Aqui você encontrará o mundialmente famoso Museu Hermitage, instalado no impresionante Palácio de Inverno, que abriga uma das maiores e mais valiosas coleções de arte do mundo. Outras atrações incluem o Palácio de Peterhof, conhecido como o Versalhes russo por seus jardins espetaculares e fontes douradas, e a Igreja do Salvador do Sangue Derramado, com suas cúpulas e mosaicos intrincados. A Ferrovia Transiberiana é a viagem de trem mais longa do mundo, uma aventura épica que conecta Moscou a Vladivostok por mais de 9.000 quilómetros. Esta rota lendária atravessa paisagens diversas, desde as densas florestas de taiga até as estepes siberianas e as margens do lago Baikal, oferecendo uma visão única da vastidão e diversidade da Rússia. O Anel de Ouro é um conjunto de cidades históricas a nordeste de Moscou, incluindo Suzdal, Vladimir, Sergiev Posad e Yaroslavl, que preservam a arquitetura medieval russa em todo o seu esplendor, com igrexas antigas, mosteiros fortificados e kremlins de pedra branca. Essas cidades são consideradas o berço da ortodoxia russa e oferecem uma imersão na história e nas tradições do país. Por fim, o lago Baikal, a pérola da Sibéria, é uma maravilha natural de beleza incomparável. É um destino ideal para caminhadas e ecoturismo no verão, explorando suas praias e ilhas. No inverno, quando sua superfície congela, transforma-se em uma pista de gelo transparente, onde atividades como patinação, trenó e expedições no gelo podem ser apreciadas, oferecendo vistas espetaculares de suas profundezas. A Rússia é, de fato, o maior país da Terra, com uma área territorial maior do que qualquer outro país, superando até mesmo o tamanho de um planeta anão como Plutão. Seu tamanho é tal que abrange 11 fusos horários diferentes, o que significa que o sol já se pôs em uma parte do país e está nascendo em outra. A Rússia é uma nação de uma escala e profundidade que muitas vezes são incompreensíveis para aqueles que não a vivenciaram. É um país de contradições inerentes, de sublime beleza artística e uma história marcada por imenso sofrimento e grandes desafios. De paisagens geladas que contrastam com uma hospitalidade ígnea e uma alma apaixonada. É um gigante que moldou indelevelmente a história mundial por meio de seus conflitos, inovações e vasta influência cultural. Sua alma cultural continua a ressoar como um poder e uma singularidade tão vastos e imponentes quanto seu próprio território, deixando uma marca indelével em cada pessoa que mergulha em seu mistério e explora sua complexidade. A Rússia não é apenas um país, é um universo em si, um lugar que inspira admiração e curiosidade e continua sendo um enigma fascinante para o resto do mundo. Curta, inscreva-se e compartilhe. Até a próxima.